automoción falta moito por facer nos postos de responsabilidade, non só para chegar aos postos, senón tamén para conciliar, porque moitas veces ofrecenche un posto a base de facer máis horas para poder chegar. Entón, claro, non, as mulleres sempre quedamos fora, encargamos máis da familia. Eu traballo en comercio e alimentación. Somos un sector onde hai moito máis mulleres que homes, o que si se nota na cúpula, nos supervisores, nos primeiros mandos, que si a maioría son homes. Aí si se percibe que as mulleres non temos acceso a chegar a estar nises primeiros postos. Si hai homes na limpeza, pero non mulleres na limpeza de cristais. Na cúpula da limpeza son todo homes. Non hai mulleres. Cando realmente as que realizan o traballo son mulleres, e debería de ser mulleres as que chegaran á cúpula, pero non é así. Evidentemente se siguen creendo que eles teñen o poder, e nos que somos aí, pois temos menos dereito. Eu pertenzo ao comercio e alimentación, é un sector moi feminizado, a maioría son mulleres, as traballadoras, pero sí que os medios, os altos cargos e os medios son máis homes que mulleres. Eu traballo en sanidade pública. Cando chega o momento de competir, de presentarte a unha oposición, a persoal feminino que pasou por maternidade, pois se encontra nunha situación discriminatoria con respecto ao resto do persoal. Nas xefaturas de servizos que están ocupadas mayoritariamente por homens.